Estamos xa en pleno traballo no Brasil. Hoxe, concretamente, acabamos de ter unha reunión de traballo aquí, na Sociedade Hispano-Brasileira, na Casa de España de Sao Paulo, porque este vai a ser un dos lugares donde se van a desenvolver este ano as feiras de emprego no Brasil. Pode ser tamén Río, pode tamén ser Salvador de Bahía. Recorda, tes que preinscribirte na nosa web, no noso portal, para decirnos donde tes interés que fagamos a nosa feira de emprego, para explicarche como retornar a Galicia, como facer os trámites, como conseguir un posto de traballo en Galicia, como che podemos axudar para o emprendemento e, por suposto, para poder participar e conseguir un dos postos do noso programa Retorna Cualifica Emprego. Inscríbete, pode ser aquí en Sao Paulo, en Río ou en Salvador de Bahía, de ti depende.